O vindeiro venres terá lugar unha nova edición, e xa van 9, do torneo deportivo Panos Brancos contra a droga. Este ano celebrarase en Fonte Carmoa e calculase que van participar no evento uns 200 mozos e mozas de Vilagarcía. Os de primeiro e segundo da ESO participarán en probas de atletismo e baloncesto, e os de terceiro e cuarto xogarán ao fútbol. O torneo, que leva parello moitas actividades divulgativas paralelas, busca fomentar os valores deportivos entre a mocidade, apostando por un estilo de vida saudable. Valores que fan crecer a persoa, esforzo, disciplina, traballo en equipo, tolerancia, respeto, ganamos autoestima, os xóvenes ganan autoestima e ganan crecimento persoal. Este tipo de accións seguen a ser moi necesarias para afastar a mocidade do mundo das drogas. Un estudo recente da Universidade de Santiago demostra que o coqueteo dos rapaces co alcohol e outras sustancias comeza a idades moi temperás. 13,4 anos a idade do inicio no consumo de alcohol, 13,4 anos. Fala de 14,5 a idade da primeira borracheira, 14,9 o primeiro porro de cannabis. Evidentemente isto é un problema. Dada a importancia da prevención, este ano van participar no torneo alumnos de 5 centros vilagarciáns: o Armando Cotarelo, o Castro Alobre, o Fermín Bouzabrei e os colexios Sagrada Familia e San Francisco. Se lle dá visibilidade a un problema social nas aulas, un problema social que preocupa especialmente a todos os sectores, é dicir, ben sexa a comunidade civil, ben sexa a comunidade educativa. Os equipos gañadores desta edición local participarán despois nun torneo intermunicipal con distintos colexios de toda a Ría de Arousa.